Tiruleque representará novamente a farsa de Maitre Petelín o vindeiro sábado, 1º de febreiro, de xeito totalmente desinteresado para axudar a reunir fondos aos alumnos do Instituto número 1 do Carballiño, con destino á excursión de fin de curso. A función será ás 8:30 da noite no Auditorio Manuel María, con un prezo de 5 euros a entrada. Non é por me gabar, pode haber alguén máis sabido que a min en toda a cidade. Quitando a noso alcalde e o reverentísimo señor arcebispo de León. Pero que burradas dicides? O monicaco do alcalde ten por cabeza un cabazo. Pois un pouco esta idea empezou a xurde pois a altura de decembro, cando Prada se dirixe a nós en agradecemento da nosa disposición do ano pasado de deixar as instalacións do Salón de Actos. Entonces que quería, estaba como en deuda e que non sabía como poder agradecernos. Nos propoñíamoslle que sería interesante o mellor achegar algunha obra de teatro ou favorecer que o coste das entradas de algunha obra fose máis económico, e sempre estiveron dispostos a dalo todo, a axudar e a mostrar sempre agarimo e atención cara a nós. Cando sabían, houve así unha proposta de podemos axudar de cara a recaudar fondos, ou surdiu esa idea de dicir, por que non facemos unha representación, corre todo a noso costo e vos só poñedes pois a idea de que os nenos se involucren, que os nenos vexan a obra, que os nenos vendan as rifas. Foi un pouquiño barallando isto en decembro e non o fixemos antes porque xuntase o Nadal, non nos parece adecuado as familias desbordalas con máis cousas ou máis actividades porque era un 1 de febreiro. E por eso, facilitáronos todo en todo momento, foi o Concello, reservou o auditorio, e nos pola nosa banda parecíanos interesante porque implicábamos, digamos, a 70 e pico alumnos, 77 concretamente, 78, que van a Francia, que o coste é máis caro e a posibilidade de que poidesen abaratar o custo desta viaxe. Foi esa a idea. Bueno, pois hai dúas viaxes, unha que fai a cargo do profesor de francés, en donde van a viaxar a París. Entonces é unha excursión que fais a cada 2 anos, o alumnado de francés pois visitan París. E por outra banda, a outra excursión vai destinada a alumnos de terceiro da ESO e a fai a cargo do Departamento de Matemáticas. Entonces ali iremos a ver un parque tecnolóxico na cidade de Poitiers, que se llama Futuroscope, en donde, queremos que os alumnos van a descubrir as novas tecnoloxías, a robótica. Entonces vai destinado dentro do Departamento de Matemáticas con esa intención. E máis, unha vez ali, visitaremos algunha outra cidade dentro de como Burdeos ou como La Rochelle. Entón son as dúas excursións que están involucradas nesta obra de teatro. Pero se non tuvera cabida esta obra de teatro, poderían facerse estas dúas viaxes? Ou sería máis difícil? Hombre, sería máis difícil, pero estamos dende os departamentos involucrados intentando que os alumnos, mediante rifas, agora algunha cousa que faremos en Carnaval, mesmo tamén para o San Valentín, intentar vender cousas para que todo o mundo poida asistir á viaxe. Entonces, os alumnos están moi comprometidos en sacar diñeiro e intentar facer cousas educativas e que lles axuden a súa evolución e, pola outra banda, financien o viaxe.